Veña polas rubias galegas. Home, claro, xa que estivo por Lugo, un bo heroe que ten que facer, comer. E onde foi comer? A un bo restaurante, o restaurante Campos, que contamos agora con Nicolás, o seu dono. Nicolás, boa tarde. Moi boas tardes, que A tal? ver, como Superman, bueno, Henry Cavill deu co vosso restaurante? Pois mira, que deixounos a todos bastante descolocados. Normal. Soubémolo días antes, tiña que ser un secreto, non se podía dicir, bueno, todo máxima discreción, pedirán un reservado e máis. A sorpresa foi que a reserva estaba feita para as 9:30 da noite, pero chegou unha hora antes e plantouse no que é na zona de bar, diante de todo, bueno, pois de todo o mundo que estaba ali. A xente empezou a duvidar, pero el non pode ser que fai este en Lugo, tal. De repente un atreveuse a pedir unha foto e, bueno, abriuse a veda. Todo o mundo escandalizado, todo o mundo contento, e el, pois, codeándose coa xente do bar, encantado. Nicolás, e como é atoparse fronte a fronte con Superman? Pois na mente era máis intimidante que despois, a verdade, porque pois era un máis. Falaba inglés, pero a partir de aí un máis, non? Foi el quen quixo coñecer os cociñeiros, pediu que viñeran, sacáronse fotos con el, evidentemente todo o mundo, e extremadamente cercano, o que teño que decir en resumen dela, verdade? É que este Henry, este Superman, teno todo. Estásme dicindo que por encima, aparte de guapo, superestrela e demais, é unha persoa próxima. Pero non fala galego. Totalmente. É o que lle falla, é o que lle falla para ser perfecto. É o que lle falta, pero bueno, a ver se volve, como dixo que iba a facer, e vai collendo algunha palabra xa pouco a pouco. Escoita, Nicolás, e tamén é moi importante isto. Que pide de comer un superheroe en Lugo? Kriptonita non. Non. Non, que non tiñamos ese día, pero que pediu foi, sobre todo, claro, carne. Ele é un fanático da carne, incluso vese nas súas redes sociais, foi o obxectivo primeiro que lle fixo vir a Galicia, precisamente. Estaba desfalando agora de que comprou pois rubia galega, e con nós pois probou tenreira suprema e tamén a rubia galega, e quedou encantado. O menú basouse en carne, 100% en carne. Só carne, non probou ningún pouquiño de marisco, nin algo da horta, nada. El en concreto tivo capricho de probar a ameixa babosa galega, que tamén é, pois claro, bueno, a materia prima daqui a verdade é que toda é extraordinaria, pero fora da ameixa foi todo carne, en diferentes cortes, diferentes elaboracións e diferentes razas. Nicolás, agora ides colgar no vosso restaurante esa foto de estar con Superman? Pois sí, é unha máis, a verdade, por sorte van unhos cantos. Este foi quizá o máis internacional. Bueno, fai anos estivo Charlton Heston, pero estes dous son os máis internacionais. Tamén lle chega, home, é tanto. Pero bueno, isto foi unha noticia, unha publicidade brutal, porque hoxe estamos, bueno, non sei en cantos medios saiu, pero máis de 30, unha locura. Nunca pensei que fora ese alcance, porque ao fin e ao cabo vale que é un actor, vale que é Superman, pero eu supoño cena fora moitas veces, pero bueno, foi un triunfo a publicidade deste feito. Nicolás Vázquez, dono do restaurante Campos, moitísimas grazas por atendernos hoxe aquí na Hora Galega.